Galicia pecho o verán acadando a maior cifra de ingresos do sector hoteleiro da súa historia, alcanzando 98 millóns de euros en tan só 60 días no que a ingresos se refire no ámbito dos hotéis. Isto supón un 5% máis que o pasado ano. Galicia recibiu este verán máis de 1,5 millóns de turistas, o que é a segunda comunidade autónoma onde máis medrou o número de turistas no mes de xullo e agosto de España.